O obxectivo da actual campaña de excavación arqueolóxica do ano 2024 é completar a intervención entre o paramento exterior da zona de alimentación do forno da sauna Castrexa e a terraza inferior. É fundamental excavar esta zona para continuar a recuperación das estruturas que continúan a partir do paramento exterior da zona de alimentación do forno e continuar ou intentar recuperar a continuación da canle de desaugue do tanque ou piscina da sauna. Exhumamos 15 metros dun valado, posiblemente entre época medieval ou moderna, todavía por determinar, que está situado sobre restos de tres estruturas situadas hacia o exterior, hacia a terraza, tres estruturas que corresponden con tres muros posiblemente circulares de época prerromana. A outro lado do valado, hacia a localización da sauna Castrexa, recuperamos tamén parte de outro muro circular tamén de época prerromana, situado baixo a sauna. O máis destacable desta intervención arqueolóxica é a recuperación deste espacio onde está situada a sauna, porque na primeira fase de ocupación do castro, en época prerromana, é onde detectamos parte destes muros circulares dunha primeira fase. Posteriormente este espacio é amortizado e é cando se construye a sauna Castrexa. As cronoloxías, polo tanto, nos levan entre o século IV a.C., á espera de comprobar e facer un estudio exhaustivo do material, ata o século III, que é cando temos a cronoloxía da sauna, que nos indica a analítica de carbono 14 e o estudio do material.